Qué alegría de vivir, qué encantada consigo misma está, de verdad, felicidades. Quédate con nos, porque si pasamos dunha polémica que crea sempre esa firma de moda, da que estamos a falar a unha, bueno, non ten nada de polémica, é unha maravilla o que están facendo na revista Galicia de Moda. Como facer dunha reporteira unha portada desa publicación. Someteuse a esa proba moi exixente, moi dura, a nosa compañeira Lucía Fandiño. Tivo que someterse a sesións de fotografía, maquillaxe, perruquería, etc, etc, etc. Así se fai unha portada de moda made in Galicia. Pasarelas, desfiles, sesións de fotos, as modelos están sempre perfectas e a punto, pero que non coñecemos é o que hai detrás dunha cara e un corpo de revista. Hoxe visitamos a editorial da revista galega Galicia de Moda, onde me van convertir en modelo por un día e onde nos van a ensinar paso a paso como se construe unha modelo aquí en Galicia. Boas tardes, Belén. Como experta en moda, que para ti o máis importante que ten que ter unha modelo? Boas tardes, Lucía. Pois o máis importante, penso que ti tes todo. Que che falta? Tes altura, tes elegancia, tes unha presencia bárbara. Eu propóñoche que sexas a próxima portada da nosa revista Galicia de Moda. Atreveste? Eu atrévome con todo. Dasme algún consello? Que disfrutes, que seas feliz. Estás nas millores mans nun equipo de Galicia de Moda, pero imos xa, que temos 4 horas por diante de traballo. Pois non hai tempo que perder. Próxima parada, maquillaxe. O primeiro que hai que ter en conta é un pouco falar tamén un pouco ca edición da revista, saber un pouco o que buscan e un pouco sobre todo que todo o look, tanto o vestuario, a maquillaxe e o peiteado, que sean acordes. O que máis miro a hora de maquillar e facer unha portada son os rasgos da cara e, sobre todo, moi importante, saber que roupa vai levar, o estilismo que leva e ver o que lle favorece a ela. Tras case 3 horas de perruquería e maquillaxe, o meu look xa vai cobrando forma. Agora chega o momento de vestirse, da man do estilista Pedro Orgaz. Hola, Pedro. Que tal? Boas tardes. Que é o máis importante a hora de vestir a unha modelo para a portada dunha revista? Pois resaltar as súas curvas, resaltar a súa feminidade e que este perfecta. Okay. Yeah. Are we about to get it just a little hot and sweaty in this hoop? Baby. Ladies, let's go. Soldiers, let's go. Let me talk to y'all and just, give you a little situation. Listen. You see the get hot every time I come through when I step up in the spot. Make the place sizzle like a summertime cookout. Proud for the... Pois xa ven, construir unha modelo aquí en Galicia non é cousa doada. Seguramente o recordarán a próxima vez que vexan unha portada de revista. Esa é a portada espectacular, rachando a nosa querida xornalista, compañeira, reporteira Lucía Fandiño, que o fixo tamén, que espero que non se lle suban os fumes e non nos deixe, Como non lle gusta nada a moda, Lucía. Lucía someteuse como se fora un castigo, iso é unha, vamos, unha sorte. Sí, pero someteuse. Dixen someteuse pensando niso, en que hai que someterse 4 horas. Pero as estamos encantadas con iso. Home, eu penso que un día, como o caso de Lucía, un día todos o levamos moi ben e nos gusta que nos peiten e tal. Todos os días, as modelos que todos os días teñen que pasar por este proceso. É un traballo. Perdón, bendito traballo, que te maquillen, que te aten no pelo, que te poñan guapa. Bendito traballo. Vamos, eso é maravilloso. Eu só digo unha cousa. Traballo fantástico destes profesionais e da revista. Ai, pero que sería de todas elas se non houbera maquillaxe e estilismo? Bueno, xa veis lavadiñas de cara. Mira, Xacobo, eres un traidor. Iso nada, sobre todo porque é un momento, escoitas, ti lanzaches unha pedra, agora tes que escoitala, Xacobo. Agora imos a facer un reto neste programa agora a esta hora. Que hora é? A ver que dis, A ver que digo. Como Alemanha. Crea traballo ou reparte o pouco traballo que hai. A nosa compañeira Lucía Fandiño estivo con 2 persoas que teñen ese tipo de traballo, un mini job.
Segundo os últimos datos da enquisa de poboación activa en Galicia, aumentou considerablemente o número de persoas que teñen un traballo a tempo parcial ou por horas. Os coñecidos como mini-empregos ou mini-jobs son cada vez máis comuns na nosa comunidade, algo que non deixa indiferentes aos galegos. Parecen unha escravitude os mini-jobs, porque está se vendo en Alemanha incluso que xubilados teñen que coller mini-jobs para poder contribuir á súa xubilación, e aquí vamos por o mismo camiño. Con los mini-jobs, para mantener una familia es muy difícil. Otra cosa es una oportunidad a los jóvenes, pero de aquella manera. La gente quiere estabilidad laboral y no ese tipo de trabajos, la verdad. Debería ser a jornada completa porque para sobrevivir hoy en día es lo que te hace falta, un sueldo de unas 8 horas. Milleiros de galegos vense obrigados hoxe en día a compaxinar varios traballos para poder chegar a fin de mes. É o caso de Miguel, un monitor de ximnasio que non lle faltan empregos, pero de poucas horas. Evidentemente a crise sí afectou moitísimo a miña vida laboral, pero, bueno, non me falta traballo, non me falta chollo. Eu teño varios traballos. Un destes, bueno, o que grabastes hoxe, precisamente un mini-job. Eu penso que ten que ser así, a saída é esa. Hai que buscar as horas que tes libres para traballar. É un traballo a tempo parcial. Evidentemente, empecé a facelo, a ter este traballo, porque o requería a miña vida, non? Necesitaba traballar máis para pagar o alquiler, o aluguer, e os que nos movemos, culebreamos un pouquiño para ter... para chegar ben a fin de mes, pois sabemos onde está precisamente o problema, non? Que os traballos están moi mal pagados e que non hai continuidade, entón, pois, hai que buscarse as patacas por onde sexa, como di a miña mai. A situación de Telvi é diferente. Ela, estilista canina, con 50 anos, soubo ver o lado positivo de que tras a crise o seu traballo se convertise nun mini-job. Pasei de cobrar de 1.500, 1.800 euros e traballar todos os días, evidentemente, moitas horas, a traballar 12, 15 horas semanais, cobrando unha temporada 500, 700 euros, máis ou menos. Pero, bueno, a min chégame porque eu son unha persoa que vivo sola. Evidentemente que teño outra calidade de vida, eso tamén xo digo. En tempo, principalmente, eu traballaba moitísimas horas por a demanda que había de traballo, entón agora pois non traballo nin a mitad, pero polo menos teño calidade de vida. A parte positiva de ter un mini-job, que podes polo menos facer algo. Eu antes vivía por o traballo. A min así tal como estou, chégame. Me vale. Non quero máis. Malia que no último ano creceu a ocupación en Galicia en case 140.000 persoas, perdéronse case 4 millóns de horas traballadas, en grande parte debido ao aumento destes contratos eventuais ou mini-jobs. Aí está a polémica, os mini-jobs, os mini-empregos deberían ser só un complemento ou a única opción de traballo posible tal como están as cousas. Eu creo que non é unha opción que a xente nova neste caso elixa. Creo que o que hai é que desgraciadamente temos que agarrarnos a iso, porque non hai traballos ao mellor tan estables como había fai uns anos cando España estaba noutras condicións. Pero cada vez máis sinxela e, sobre todo, máis digna, non? Trátase dunha bocatería. Chámase A las 5, curiosamente abre cada tarde a 6, algo que tamén ten a súa explicación. E ali practícase iso, solidariedade. Todos Xuntos Podemos axudan a diario a máis dun centenar de persoas. A solidaridade dase cita na bocatería As 5 de Vigo. Aquí ofrécense merendas cea para todos aqueles que o precisan. O obxectivo, que ninguén marche para a cama co estómago baldeiro por falta de recursos. Solidaridad, esta será la palabra que yo inventaré. Boas tardes, Paqui. Que é As 5? Bueno, As 5 é unha organización que naceu dende un movemento cidadán, é como se fora unha cafetería normal. Aquí veñen con unha reserva. A idea é, veño, como é o seu nome, teño unha reserva e lle das a súa ración de comida, o bocadillo, o que seña. Nos nacemos un pouco coa idea de atender o que se chaman os novos pobres, pero bueno, o perfil é variadísimo. Xente que non chega a fin de mes co salario, xubilados que non lle chega para facer todas as comidas do día, veñen moitos nenos cos seus pais a recoller a merenda e de paso se quedan aquí un rato xogando, facendo un puzzle, divertíndose, ríes con eles e o pasan moi ben. Boas tardes, María. Hola, boas tardes, que tal? Vexo que estás traballando sen parar porque os usuarios están xa a piques de chegar. Pois sí, están a pique de chegar. Ahora as 5:30 é cando entran todos. Cantas horas adicas ao día a este proxecto? Pois desde as 5 que veño 5:30 hasta as 9:30 da noite. E que é o máis gratificante para ti? Hacer lo que estoy haciendo, o sea, que ayudes a la gente, que ayudes al prójimo.
me gusta hacerlo. Todo o mundo pode axudar? Todo o mundo, de todas as edades e todos os sexos. Gastamos a día unhas 70 barras de pan e máis ou menos 6 kilos de queso, 2 ou 3 de jamón york, 2 ou 3 de chorizo. Vimos facendo uns 4.000 bocadillos ao mes. E todo iso quen o paga? Todo iso pagan os colaboradores económicos, que son os nosos amigos, aos que temos totalmente esquilmados. Calquera axuda é necesaria. Esta será la palabra. Buenas tardes, Javier, ¿tú eres canario? Sí, soy de Canarias, sí. ¿Y hace cuánto que vives en Galicia? Llevo unos 2 años. Vine con la intención de encontrar trabajo de marinero. Más o menos sobre los 3 meses hace que llevamos viniendo aquí. ¿Cómo te ayuda esto en tu vida diaria? Hombre, te ayuda el hecho de tener un sitio por las tardes donde merendar, porque entre la comida y la cena y no siempre tienes posibilidad de cenar bien y siempre te llevas algo de comer para casa, fruta o cosas que tienen aquí. ¿Cómo está la comida? ¿Buena? Bien, aquí está. Ya me preparé la merienda y... Ya veo el pollo, ¿eh? Xa ben, comezaron ofrecendo bocadillos ou un vaso de leite con galletas, pero o menú foise ampliando grazas á solidariedade de moitos vigueses que fan cada día as súas propias donacións. Grazas a eles, e por suposto, os voluntarios, son moitas as familias con nenos ou os xóvenes que poden cear cada día e pasar un bo rato aquí, en As 5, que xa saben, abren ás 6. A min encántame esta iniciativa da que nos fala Lucía Fandiño, ese bar As 5, que recorden, abre ás 6. Entre outras cousas, encántame, primeiro pola solidaridade que vemos nesa iniciativa, pero depois o xeito tan digno, tan correcto de evitar que a xente teña vergoña ir, por exemplo, o que decías ti, Ana, a unha casa de comida pública e tal. Entón, a xente vai aí, pide a volta ao cole. Fátima, son os bancos de libros. En que consisten eses bancos de libros? Así, a nosa compañeira Lucía Fandiño estuvo nun destes bancos de libros para comprobar como facilitan a vida de moitas destas familias con esta volta ao cole. Para moitos fogares galegos, a volta ao cole supón un gasto difícil de afrontar. Os libros supoñen o principal desembolso ao inicio do curso. A boa nova é que cada vez hai máis colexios como o Mosteiro de Bembrive, onde dende fai 25 anos empregan diferentes iniciativas para facilitar o acceso aos libros de texto. Este año, como siempre, me podrás encontrar. Neste colexio, por unha parte, levamos utilizando o banco de libros desde hai máis de 25 anos. Fomos un centro pioneiro ao que seguiron moitos centros despois. Esta idea xurdiu con 2 obxectivos: axudar aquelas familias que tiñan poucos recursos económicos e, por outra banda, pois que os libros que sí podían ser reutilizados non se foran ao lixo. En que consiste isto do banco de libros? Pois consiste en que ahora a principio de curso é un sistema onde os nenos teñen os libros casi gratuitos, vedes nas mesas, que os nenos xa teñen o seu lote de libros. Entonces, únicamente teñen que incorporar, por exemplo, este ano, o de coñecementos oprimidos e pasou a ser o de ciencias naturais e sociais. Entonces, ese libro vai a ser novo e ese teñen que mercalo. Os outros sosteñen, reciclados de outros anos. Vexo aquí a mesa de María, esta. E María ten aquí unha pila de libros. Exacto. Este ves que o libro, por exemplo, que no curso pasado foi de Xavier, ahora, a principio de curso, o primeiro día, María levos a casa, se está un pouco deteriorado, cambia o forro e cambia a etiqueta con nombre, pon o nombre seu. Neste colexio os alumnos acceden a case o 100% dos libros de texto de xeito gratuito. Só teñen que mercar aqueles que son funxibles, é dicir, os que non se poden reciclar dun ano para outro. E tamén aquí, por medio da AMPA, existen facilidades para os pais. Todo aquel material que é funxible, que non se pode reciclar ou non se pode volver a utilizar, o compramos a través da AMPA para que así a compra sexa unha compra grande e na librería nos poda repercutir un aforro nun desconto. Cantos libros encargachedes este ano? Pois alrededor de 500. En euros ven sendo uns 17.000 e pico euros. Pois nós o que facemos é en xuño mandar unha circular onde ti podes, se queres, facer a reserva de libros con nós
aforran entre un 13 e un 15%. Bueno, vostede está aquí recollendo os libros para a súa filla. Que porcentaxe de libros vai utilizar do banco de libros e cantos ten que mercar? Solo teño que mercar un. O resto, creo que son 8 ou 9, son do banco de libros. Isto é un aforro enorme. Evidentemente, para min e para o resto. É unha gran axuda porque se aforra moitísimo diñeiro cos libros. Este centro é pioneiro nesta iniciativa. É pioneiro por dúas razóns. Unha razón económica, que lóxicamente neste momento é importantísima, pero tamén por unha razón cívica, quero dicir, os nenos que cuidan dos libros, cuidan do que é de todos. Non son os meus libros, son os libros que son do cole, que van a pasar a outros compañeiros e que eu teño que cuidar porque son de todos. Sexa como sexa, o certo é que este centro leva 25 anos dando exemplo de como facilitar o acceso aos libros e, de paso, facer un pouco máis levadeiro o inicio do curso para as familias galegas. Hai que aforrar, non están os tempos para facer o contrario e ademais hai que decir que asequibles, como cada nos recorden, en Larpeiros. O que non é tan asequible é a volta ao colexio. Hoxe luns, en Galiza, os máis novos comenzan o novo curso escolar. E tamén, con esa volta ao cole, hai tamén que volver a pagar cartos entre libros, etcétera, etcétera. En material escolar, ben, Lucía Fandiño falou cos pais para saber cantos cartos están gastando este ano. Xa estamos en setembro e as familias galegas prepáranse para afrontar os gastos da volta ao cole. Hoxe visitamos a unha familia numerosa que nos conta como viven eles isto do regreso ás aulas. Temos 4 fillos, o fillo maior vai facer 18 anos, entra xa na universidade, e a seguinte chamase Fátima, empeza a bachiller, Gonzalo está terminando la ESO, e a pequena Iria está en primaria. La vuelta al cole, el mes de septiembre siempre es un mes muy complicado, bueno, porque es cuando tienes que hacer acopio de los materiales del colegio, los uniformes, pero bueno, después de muchos años siendo familia numerosa, pues al final ya llega siempre como una especie de rutina. Canto gastades de media cada setembro? Eu penso que 1.500, 2.000 euros gastamos fácil. Os libros de texto supoñen o gasto máis importante, entre un 30 e un 50% do presuposto que as familias adican ao inicio do curso. Aquí hai unha regra que se cumpre, canto máis alto é o curso, máis caros son os manuais. Según eles van avanzando cursos, os libros sempre son máis caros, ¿no?, de un ano para outro. En bachillerato, os libros eran máis caros que na ESO, que en primaria. Entón, segundo van eles facéndose maiores. Cales son as compras obrigadas que hai que facer cada setembro para a volta ao cole? Esas das que non podemos prescindir. Pois os libros que podemos apañar como sexa, pero o material escolar que tamén se dalle ben, as libretas, os folios, os rotuladores, as plastidecores, eso non se pode heredar. Nos libros non podes buscar outras alternativas, ¿no?, porque se non tes o temario é o que é, tes que comprar e tes que añadirte. Sin embargo, os pantalones de Gonzalo xa foron de Guillermo, as saias de Fátima xa quedan para Iria, entón aí xa apetece unha outra alternativa. E como ves isto de que herdes tantas cousas dos teus primos, da túa irmá? Bien, porque cuando voy a hacer algún ejercicio, algunas veces los tengo hecho y tengo mucha suerte. Tes ganas de xa da volta ao cole, de comezar? Pois, a verdade é que non. E aquí temos a Guillermo, o maior de todos os irmáns. Boas tardes, Guillermo. Ti pasas xa para a universidade? Sí, eu vou estudar en Vigo Enxeñería Tecnolóxica Industrial. E como se vive aquí nunha casa con 4 irmáns, bueno, 3 irmáns máis pequenos que ti, como levas? Lévase ben, moitas veces é un pouco coñazo, bueno, pero nada, lévase ben, nunca estás aburrido. Equipar os nenos para a volta ao cole supón un importante desembolso de cartos. Sen embargo, sempre hai algún truquiño para aforrar. Pois mira, escapar un pouco das marcas, incluso nas libretas, nas mochilas, das marcas de moda, eu creo que aí se ahorra un montón. Os fogares galegos gastan o ano alrededor de 26.000 euros de media, polo que o inicio do curso supón case o 3% desa cantidade. Malia isto, a volta ao cole en Galicia é unha das máis baratas de España. Ben, é moito gasto, claro que sí, Galicia. Queremos falarlles agora de dous novos deportistas galegos, Mauro
e Loira. Están a piques de cumprir o soño da súa vida, participar nada menos que no Campeonato do Mundo de Natación para persoas con síndrome de Down, pero necesitan 7.000 euros. Non teñen todavía eses cartos para participar nese importante campeonato. A nosa compañeira Lucía Fandiño conta a súa historia. Teñen aptitudes, talento e, sobre todo, moita ilusión. Mauro e Loira son dous rapaces galegos que se sacrifican cada día para conseguir o seu soño, participar no Campeonato do Mundo de Natación para persoas con síndrome de Down que se celebrará o próximo mes de novembro en México. Teño moitas ganas de ir ao Campeonato de México, porque tengo moitas ganas de competir e hacerlo moi ben. Eu quero ir ao Mundial de Natación porque é un soño. Adestran cada día unhas 3 horas e fanno xuntos sempre que poden. A adestradora de Loira é a súa irmá Noite, licenciada en INEF, e a Mauro dirixe o seu pai, Kiko, exxogador do Celta. Ambos os dous coinciden en que os rapaces son dous deportistas natos e moi sacrificados. Loira é unha rapaza traballadora que non lle importa os metros que lle metas. Cabreas un pouco cando lle dices o que fai mal, eso é verdade, pero bueno, a verdade é que é bastante traballadora e sacrificada 100%. Mauro é un chaval fora de serie e cada vez se supera máis. É o mellor deportista que coñezo. Estou esperando a primeira vez que me diga papá ou Kiko, como me chama, que dice, non quero traballar máis, que estou cansado e tal. Eso para el casi é un insulto. Acudir ao Mundial non sería o primeiro récord para Mauro. Foi a primeira persoa con síndrome de Down en cruzar a nado os 10 kilómetros que separan as Illas Cíes de Vigo. Foi unha travesía moi bonita, pero a vez dura. En total, 4 horas e media nadando. Ademais, foi tamén a primeira persoa con síndrome de Down que aprobou unha oposición en España. Unha oposición que aprobei a base de estudiar moito ante un ano. Foi o primeiro, o número 1. En estes momentos está traballando en Lugo na Tesorería Xeral da Seguridade Social, como un máis. Pero a carencia destes dous nadadores nada ten que ver co deporte, senón máis ben cos medios para cruzar o charco e chegar a México. Por iso, dende o seu clube, queren facer un chamamento. Desde o Racing Chapela facemos un chamamento a toda a xente, a todas as empresas que queran colaborar con Loira e con Mauro. Es poquito lo que nos falta para conseguir el sueño de estos dos nadadores con síndrome de Down. En canto ás posibilidades de medalla, os números están da súa parte. Mauro en 200 mariposa tiene muchísimas posibilidades de medalla de oro, y Loira el año pasado en el Campeonato de Europa hizo 5 medallas, estando en las mejores selecciones del mundo. Eles teñeno claro. Eu creo que podo ganar, sei que podo hacerlo. Por iso aproveitan para pedir a todos aqueles que os están vendo que me dean moita forza para ir ao Campeonato de México. Malia que o Campeonato do Mundo se celebra en novembro, non hai tempo que perder, xa que é agora, en setembro, cando teñen que mercar os billetes de avión. En Boas Tardes, por suposto, queremos axudalos. Vostedes poden facelo tamén a través desta páxina web. Xa saben, toda axuda necesaria e pode resultar decisiva. Mauro e Loira teñen que estar nese Campeonato do Mundo de Natación para persoas con síndrome de Down. E sería unha bagua que non o fixera menos que a revista, atención, Vanity Fair, unha das máis prestixiosas do mundo, asegura que un dos lugares máis idílicos de todo o mundo está aquí en Galicia, en concreto é a Alameda Compostelana. E a nosa compañeira Lucía Fandiño fixo un recorrido polos seus lugares máis emblemáticos. Será pola súa arboleda? Será polas flores? Ou polos seus habitantes? Pois por todas estas razóns e por moitas outras, a Alameda de Santiago foi elixida recentemente como un dos parques máis idílicos do mundo. Foi a revista Vanity Fair a que nunha recente reportaxe describiu a Alameda Compostela como un dos rincóns verdes máis impactantes do planeta a carón doutros parques de cidades como París, Tokio, Londres ou Nova York.
Para a maioría, este recoñecemento foi toda unha sorpresa. Sabíades que agora mesmo estamos sentadas nun dos parques máis idílicos do mundo? Pues la verdad no lo sabía. Ah, pues no sabíamos. Pues no lo sabía, pero ahora ya lo sé, mira. Outros xa o sabían dende fai tempo. Eso tiño pensado na miña cabeza xa hai moitos anos. Pero o certo é que todos coinciden en que a Alameda sobranlle cualidades para estar entre os parques máis idílicos de todo o mundo. Ten boa vegetación, é bonita, moitos bancos para sentarse e tal. É um bom sítio para passear, estar tranquilo e tal. Tem muita paisagem, as flores, é tudo muito bonito. Porque é a natureza que hai. Eso non é artificial. Estupendo, todo precioso. A publicación norteamericana destaca a grande cantidade de especies vexetais que posúe, os seus tesouros artísticos e que ningún parque se integra tan ben na cidade. Un espazo que os composteláns aproveitan para pasear, facer deporte ou pasar un rato agradable en parella. Un dos lugares máis coñecidos é o Paseo da Ferradura, cuxas vistas á catedral convírteno nun dos rincóns máis emblemáticos e, por que non, máis románticos de toda Galicia. Seguro que vos sodes das que vides aquí co mozo. Bueno, a verdade é que quizáis algunha vez todas viñemos. Parecemos un sitio romántico. Sí, sí que... Sí, es bonito. Para Sí. pasear, sí. Sí, moito. Vos vides moi a menudo? Sí, bastante. Que vistas tan románticas, eh? Yeah, very romantic. Vostede é de aquí de Santiago? Sí. Como santiaguesa, que partes da Alameda me recomendas que vexa? A parte de alá, que están as fontes, os xardíns e a parte do Campus Sur. Un percorrido en xeral? Sí, tampouco é tan grande, non é tanto esforzo recorrela toda. Das unha volta por aquí e outra por aí e outra máis arriba. Vostede parece que coñece moi ben a Alameda. Voulle facer caso, eh? Conocerme, poderme facer caso porque conozco ben, sí. Si ver que máis. Pois despois deste paseo, podo afirmar que a Alameda de Santiago é un dos parques máis idílicos. O que non me dixeron os santiagueses é que era mellor facelo acompañada. Ese é o paseo de Lucía Fandiño, nada menos que por un dos lugares máis idílicos de todo o mundo, segundo a revista Vanity Fair, que non o decimos nós. Eso é unha promoción tremenda. Ora como picheleiro, como compostelán, por favor, deixademe sacar peito pola Alameda de Santiago, que é unha fermosura. Prendas tanto de firmas exclusivas como de marcas low cost. Bueno, sen dúbida, as mellores aliadas para conseguir un look propio e inimitable. Lucía Fandiño estivo ali e de primeira man comprobou que as boutiques non están nin moito medo pasadas de moda. Rúas como esta en Santiago de Compostela convertíronse nos últimos anos na sede de grandes cadeas que producen exactamente a mesma roupa para todo o mundo. Pero que ocorre se o que buscamos é unha prenda especial, algo que non teña ninguén máis? Pois estamos de noraboa, porque a última tendencia en Galicia é o retorno das boutiques. Hola, Susana, fai canto tempo abrichedes esta tenda? Hola, mira, simplemente Luna abrió hace 2 años y medio. Creíamos que aquí en Santiago se necesitaba tiendas pequeñas que ofrecieran cosas novedosas, que no tuvieran las grandes cadenas. Si quieres un vestido que no tenga nadie o jerseys más especiales, es en el sitio donde los vas a encontrar, igualmente con los complementos, que son complementos artesanos, como los gorros que son hechos por una empresa aquí de Santiago, los bolsos de yute. Artesanais. Todos artesanales. Intentamos diferenciarnos en los complementos, que no sean complementos made in China. Lo que intentamos nosotras siempre es buscar ropa económica y que sea diferente. As boutiques son as nosas mellores aliadas para lograr un estilo irrepetible e marcar a diferenza, algo que resulta cada vez máis complicado mercando nas grandes cadeas. Pero que prefiren os galegos? Gústame mercar en boutiques e tamén nas grandes cadeas. Hai que saber combiñar e utilizar un pouco de todo. Normalmente en grandes cadeas. E por qué? Non sei, porque é máis fácil atopar o que buscas, sempre tes máis talla. Sobre todo polo prezo e igual tamén por tendencias. Indiferente. E sabes que así arriscaste a dobrar a esquina e ver a alguén vestido igual que ti? Non me importa, que aproveite. Eso é o malo, pero bueno, é o que te expós.
Juana, estamos aquí en Mimolet, outra das boutiques de Santiago de Compostela. Vos competides directamente coas grandes cadeas. En que vos diferenciades delas? Pues la diferencia que yo creo que tenemos los pequeños comercios o las boutiques es el trato personalizado. Estamos pendientes pues, de cómo le sienta, cómo le cae, los colores que le favorecen. Por exemplo, se quero ir a un casamento, desto que as mulleres odiamos que apareza outra muller coa mesma roupa que a nosa, podo vir aquí e comprar un vestido que non vai a ter ninguén máis. Por supuesto. Siempre son modelos exclusivos en los cuales la gente puede confiar que serán ellas solas a quien lo lleve. ¿Y qué precio tenían estos vestidos? Pues este vestido está en 165. Por 165 este? Y ese 240. Pois por este prezo asegurámonos ter un vestido exclusivo dun texido natural, de última tendencia e que non se vai repetir. Por supuesto. Sí. Bueno, Juana, vexo que tes aquí uns tocados e uns cinturóns espectaculares. Eu quero exercer hoxe de clienta, desas das que tratades tan ben. Próbame a min de todo e ponme guapa para un evento. A min estes tocados, recórdame moitísimo, sabes a quen? A máxima raíña de Holanda. Efectivamente. Verdade? Ella los usa muchísimo. E que prezo terían? En 84 euros. Pois despois desta xornada de compras, esta maravilla vense comigo para casa, que sei de boa fe que ninguén mo vai copiar. Volven as boutiques, sí, volven as boutiques nestes tempos en contraposición. Consiste en vestir para pasar desapercibido, en non chamar a atención, un pouco unha nova tendencia que está moi en boga e que moitos chaman o normcore. Lucía Fandiño sabe moito desta nova tendencia. Se sodes dos que aínda estades tratando de comprender o termo hipster, podedes deixar de intentalo. A nova tendencia que está agora en boca de todos é o normcore, ou o que é o mesmo, a antitendencia. Vestir de xeito aparentemente despreocupado, como intentando pasar desapercibido e recuperando os básicos de toda a vida. Houve un tempo en que a moda pasaba por ser complexa. Cantos máis brilos e volantes, mellor. Pero agora parece que o máis cool é apostar polo normal e o máis sinxelo. Camiseta básica, pantalón vaqueiro e zapato deportivo. O único complicado, o nome que lle puxeron os expertos a esta antitendencia. O normcore. O que? Esto de que, perdón? Non sei o que é iso. Pois non o coñezo, estilo. Din os expertos que cando todo o mundo busca originalidade, a única forma de ser diferente é evitándoa. Agora, ter estilo pasa por ser igual que todo o mundo. O primordial, prescindir de todo aquelo que sexa trendy, optar polos básicos e mesmo recuperar do armario roupa de anos atrás que puidese pasar desapercibida en calquera parte do mundo. A min pareceme bastante cómodo. Eu rescato sempre a roupa de meus pais, os Levis, e eso encántame vestir así. E ti gardas no armario, por exemplo, eses vaqueiros de talle alto ou eses forros polares que tiñamos cando éramos pequenas? Algún é de ter, penso. Sí, desas prendas que nunca tiras e que sempre están aí porque lle tes especial cariño. Algún sei que queda. E pénsalo sacar? Pode ser. Non sei, se pon de moda outra vez, teria lo que pensar. Xa está de moda. Xa está de moda, pois... Porque me dixeches ti, que senón eu non sabía. Son moitos os rostros coñecidos que xa levan o antiestilo por bandeira e que se inspiraron noutros famosos que nada teñen que ver co mundo da moda, como o fundador de Apple, Steve Jobs, ou o mesmo presidente dos Estados Unidos. Pero non é necesario ir tan lonxe. Aquí en Galicia temos unha boa mostra de xente que segue a non tendencia, mesmo sen sabelo. Eu visto como cómodo. Casual. Camiseta, pantalón y tenis. Non sei se como era o nome ese. Normcore. Ahora conozco un nuevo término para ver cómo me he visto. Malia isto, tamén son moitos os que se resisten a estar á moda sen estalo. A mí personalmente no, a mí me parece que la imagen es una de las cosas que más entra por la mirada y tienes que ir con una imagen presentable. A mí tampoco me va mucho, pero bueno, cada uno. Vos de Normcore, nada. Nada. No. Para presumir hai que sufrir. Pois xulguen vostedes mesmos e decidan se están dispostos a fuxir das tendencias para estar a moda a vindeira tempada. Bueno, pois nada, que non estamos a moda. Raquel, Eva, Fati, facer números tras números tras números para chegar a fin de mes. Non unha familia convencional, está formada por pais divorciados, xuntaron os seus fillos, teñen 5, 4 deles viven coa familia, son os Serrano. E Lucía Fandiño pasou un día con eles facendo contas.
Xa se comeza a falar da costa de setembro nos fogares galegos e é que neste mes xúntanse unha morea de gastos. Hoxe en Boas Tardes visitamos a unha familia numerosa moi especial e calculamos cantos cartos lle fan falta para chegar a fin de mes. A vosa familia é moi especial, sodes coñecidos como Serrano de Vigo. Sí, a verdad que sí, somos dúas personas divorciadas, ela con 3 fillos, eu con 2. Vivimos todos xuntos, excepto a maior. Eu sou autónomo, pintor, fago reformas. E ti, Ana María? Ahora mesmo nada, na casa, como a maioría dos españoles. Setembro é un mes no que hai moitos gastos, con isto da volta ao cole. Como se vive isto nunha familia de tantos membros? Unha locura, porque hai que axustar dun lado, del outro e facer marcha. Se vos parece, imos calcular canto gasta a vosa familia ao mes. O gasto obrigado por excelencia sería a vivenda. Aquí pagamos 400 euros. E outro dos gastos obrigados, as facturas. Mais ou menos, entre luz e auga, sobre os 100 euros, máis menos. Seguinte gasto obrigado, a comida. Parece vos imos facer unha compra semanal ao supermercado? A ver, sí. Vamos. Cales son os trucos para facer unha compra económica no supermercado, Ana María? Pois, máis que nada, marcas blancas. Hai algo de diferencia e ao cabo de mes son cartos. Canto soledes gastar no supermercado ao mes, máis ou menos? 20 euros diarios, máis ou menos, 600 al mes. Facedes compra semanal, diaria? Según como este bolsillo. E vos que vos apetecía mercar hoxe, por exemplo? Zumo. Zumo. E poden mercar zumo hoxe? Hoxe non. Hoxe non toca. Sempre tedes que prescindir de algunha cousiña? Está claro, algunha vez hai que prescindir. Pódese facer un día un pouco, comprar unhas galletas, uns chocolates e tal, pero non é por norma nin diario. O máis importante é comprar as cosas máis básicas, as que non poden faltar na casa, como pode ser o leite, os nenos, as súas galletas, o pan. Hai alimentos que non se pode prescindir deles, aínda que se queira. Bueno, en canto saiu a compra ao final? Pois 26,19 céntimos. Isto máis ou menos por día? É o que solemos gastar no día. Que viría sendo o mes os 600 euros que dicíamos antes. Sí, xusto. No se puede comer al amor, las deudas no se pueden pagar con amor. E a todos estes gastos obrigados de cada mes, úneselle, en no mes de setembro se cadra, un dos gastos máis importantes do ano, que é o da volta ao cole. Nos este ano arreglamos máis ou menos co tema de banco de libros, que sei que ahora en xeral están facendo moito, e supone un gran ahorro. Se tes un fillo, sei gasto, pero tendo 4 pequenos, tens que multiplicar 200 euros por 4. Todo por 4. Está o material, que tamén lle chega, porque parecen tonterías, lápices, bolígrafos, non sei que, pero ao final suma. E despois roupa, calzado, cazadoras, telos preparados por inverno. Se vos parece, imos facer un pequeno reconto de todos os gastos que tedes o mes. Incluímos que para a vosa familia, para chegar a fin de mes, fanlle falta 3.500 euros. Sí, 3.500 euros que non é fácil e, bueno, aí están os números e non minten. É doado chegar a fin de mes para a vosa familia? Non. A ver, ningún mes é doado. E setembro é crítico. Se vos parece a todos, despedimos esta reportaxe estilo Familia Serrano. Veña. Imos aló. Boas tardes. Boas tardes, familia O Serrano de Vigo. Que exemplo é para comer a todos, os membros desta familia, o pai, a nai e os 5 fillos dos que coñecemos aquí no Boas Tardes a 4. Vaya esforzo. Mentras Ricardo estaba aí de festa, Lucía Fandiño pois está cos músicos galegos que tocan aí na Praza do Obradoiro de Santiago de Compostela, en concreto no Arco de Xelmírez. Moitos deles son estudiantes universitarios, futuros médicos, dentistas, etcétera, etcétera. Bueno, imos coñecer máis da súa vida, dos seus problemas, grazas a Lucía Fandiño. Por necesidade, por vocación ou simplemente para conseguir un diñeiro extra. No Arco de Xelmírez de Santiago de Compostela actúan ao día máis dunha decena de artistas, a maioría deles profesionais e mesmo compaxinan os seus estudos universitarios con tocar na rúa. Estudiante de Química. Estudié Administración e Dirección de Empresas. Pois eu fixen Económicas e agora veño de rematar un máster e agora a idea era empezar o doutoramento. Moitos deles tocan no Arco de Xelmírez, ubicado nun dos laterais da Catedral Compostela, dende hai varios anos. Fano por necesidade, pero tamén por vocación. É unha maneira de gañarse a vida, de gañar algúns cartos para poder ir tirando, bueno, axuda
é un complemento de axuda moi importante. Pues por necesidad y porque es una forma de practicar esto. Porque é un medio de vida. 2, porque é un sitio maravilloso para expresarse, para tocar. 3, porque me gusta. Cantos cartos se poden gañar tocando aquí no Arco de Xelmírez ao día? O xusto. Deixémolo así. Moi relativo, en inverno moi pouco, moi pouco, en verán algo máis. Mais ou menos? Non é para facerse rico. Para ir tirando e para poder ir tirando durante o ano. Depende, la verdad que depende, pero en verano pues entre 30 y 40 euros. En verano, en invierno non llegas a 10 muchas veces. E quenes son máis generosos, os turistas ou os propios santiagueses? Os turistas. Entendible. Por outro lado, os santiagueses levan escoitando música aquí 40 anos. Sí, serán máis generosos son a xente que ven de fora. A situación deste arco, a afluencia de turistas ou a amplitude do son grazas á arquitectura fan del un dos mellores sitios de Santiago para tocar na rúa. Ademais, para os músicos, ten outros valores engadidos. O único lugar onde se pode tocar tranquilamente é aquí, aparte de ter unha moi boa acústica, é ser un rasgar dos días de chuvia, que non é pouco. Pero a polémica xurdiu fai uns días, cando a policía expulsou os artistas do arco, segundo eles, sen previo aviso. Dende o goberno local apuntan que esta é unha zona non autorizada para tocar na rúa e que, malia que ata o de agora fixeran a vista gorda, víronse obrigados a desaloxar os músicos despois de que un deles dese un concerto pasadas a 1 da madrugada. Os artistas desmentiron esta acusación e destacan que entre eles organizan os horarios perfectamente. Quedamos de madrugada, das 4 ás 7 da mañán, e apuntámonos nunhas listas. Cada persoa un turno, en turnos de hora e media. O primeiro que chega é o encargado de facer as listas. E os demais, según van chegando, vanse apuntando. Despois hai que esperar hasta que a catedral toque ás 7 da mañán. E todo o mundo respeta o seu turno? Sí, por suposto. Aquí é moi raro que haxa problemas. Se acaso son eventuais, é moi pouco frecuente. Somos como compis, todos nos conocemos, non hai problema. Os músicos afirman que o arco é innegociable, malia isto entenden que pode ser necesario chegar a un acordo en canto ao horario ou os decibelios das actuacións. Tras varias reunións, chegaron a un principio de acordo co Concello e ambas partes volverán a reunirse a semana que ven para regularizar o uso do Arco de Xelmírez. Xente que está estudiando cos seus estudios universitarios, cos seus másters tan de moda, pero que están aí sacando uns cartos por vocación ou tamén por necesidade, non sabemos, non? Cada caso será diferente. En todo caso, a polémica está nesa intención do Concello de regular de algún xeito, o Concello de Santiago, esa actividade, non? Poñerlles unhas horas determinadas, uns espacios determinados. Que vos parece ese os alimentos e o tempo o último en electrodomésticos é xuntar as dúas cousas e facer a cociña, preparar os platos, si no lavalouzas. Iso pode comprobalo a nosa compañeira Lucía Fandiño, que prepara unha xarda e un postre, ademais. Falar de cociña e innovación está moitas veces ligado e se mesturamos todo isto co mundo dos blogueiros, saen ideas que nun principio poderían parecer imposibles. Hoxe en Boas Tardes cociñamos no lavalouzas con Rubén, un ourensán autor do blog Nin mata, nin engorda. I got my ticket for the long way round, 2 bottle whiskey for the way. And I sure would like some sweet company. Oh, I'm leaving tomorrow, what do you say? Rubén, agora que xa estamos listos, xa podemos comezar con isto da cociña. Estou ansiosa porque me digas de que vai isto de cociñar no lavalouza. Ben, pois cociñar no lavalouza é un método de cociña alternativo, digamos, para forrar un pouco de enerxía e de tempo. É unha cociña ao vapor. En España, puxose de moda por unha blogueira italiana que se chama Lisa Casali, e que sale nun anuncio dunha empresa de telefonía. E ti que tes un blog de cociña e eres experto na materia, que opinas desta técnica tan innovadora? Pois sí, teño un blog de gastronómico que se chama nimataniengorda.com. E, bueno, respecto a esta técnica, o sabor dos alimentos está moi ben porque se fan no seu xugo, no seu vapor e tal, pero non pode competir cos guisos das nais e das avoas. Pois se te parece, Rubén, imos probar aquí en Galicia este invento italiano, por así decilo. Que nos vas preparar hoxe no lavalouza? Ben, pois vamos facer 2 receitas moi sinxelas e con produtos, digamos, de tempada e galegos, non? Entón, vamos facer primeiro unha xarda con pisto de verduras. E
E logo un postreciño que é como unha mousse ou unha compota de mazá que leva laranxa e canela. E mentres agardamos a que remate o programa do Lavalouzas, eu sei que ti, Rubén, tes unha versión galega destas novas técnicas de cociña. Contanos. Pois sí, eu fago tamén cousas na cafetera. A típica cafetera italiana que temos na casa, pois fago os chícharos frescos co vapor da auga da cafetera. En 5 minutiños, os chícharos listos. E boísimos. No seu punto. Bueno, Rubén, xa temos a nosa comida listiña. Sí, xa estaría preparada para degustar ou, se non, guardar no frigorífico. E requírese de moita técnica para facer isto ou calquera pode facelo na casa? Pois sí, calquera pode facelo, pero hai unhas normas básicas, digamos, para que todo saia ben. Teñen que ser, os botes teñen que estar ben limpos, esterilizados e botes que pechen herméticamente. Bueno, isto parece casi un menú dun restaurante de prestixio, un menú de degustación. Sí, ademais, a presentación é moi bonita, penso. A ver que tal o sabor. Boísimo. Sabes que che digo, Rubén? Que isto nin mata, nin engorda. E por riba está moi rico. Hoxe a audiencia de Boas Tardes non se pode queixar. Démoslles uns truquiños moi bons para facer unha comida exquisita e diferente e, de paso, a forrar na cociña. Eu, co vosso permiso, quedo aquí un cachiño máis. Bueno, non sei que che diga, Lucía Fandiño, aquí as caras dos colaboradores e presentadoras pois que están así como que non teñen moita ganas. Mensaxe para as cociñeiras, xa saben, preparen o lavalouzas, o lavabaixelas, cacheira de porco, pa dentro, cociño, pa dentro, mando de grelos, pa dentro, darlle o programa máis largo e listo. A lavar e a cociñar. Home, aquí o caso é a forrar, e aproveitar esa calor mentras o lavalouza está funcionando, non ter que acender a cociña. Pero que sí que hai que ter moitos riscos porque a 50 graus cando se cociñan estas comidas poden quedar algunhas bacterias vivas, por lo tanto, como di aí Lucía, cerrar herméticamente nun bote de cristal. É que estábamos falando aquí, Fátima Meixeu, mentras veíamos o vídeo, e claro, esa gomiña, vale, o bote hermético está ben, pero a gomiña, dicía Fátima con razón, esa goma con 50, 60 grados vai se deteriorando. Ese se filtra o xabón. Un símbolo que ten miles e miles de seguidores e agora recopila esa loita contra o cancro nun libro que se chama El mejor, peor momento de mi vida. Lucía Fandiño estivo na presentación. Hoxe en Boas Tardes achegámonos ata o Hostal dos Reis Católicos en Santiago de Compostela para asistir á presentación do libro dun dos grandes do xornalismo galego, Nacho Mirás. O 31 de decembro do ano 2013 quedará marcado para este xornalista da Voz de Galicia como un dos peores da súa vida. Foi entón cando lle diagnosticaron un tumor maligno no cerebro. Moi lonxe de frealo, o cancro que padece mesmo impulsou a súa carreira agora como escritor. Eres pai, tes un blog, eres xornalista e hoxe presentas o teu libro. Os meus días teñen 24 horas, non sei os teus. Os meus tiñan 24 horas. Cando estaba de alta, estaba traballando, tiñan máis de 24 horas tamén. Ahora estireinos todo o que dan, porque cando aún lle dan un pronóstico malo, ou vive ou a vida pasalle por riba. Hoxe ve a luz un traballo de moitos meses, El mejor, peor momento de mi vida. Fálanos un pouquiño do teu libro. Pois é un pouco rabudo feito papel, o meu blog feito papel convertido en un libro, que era unha das grandes aspiracións que eu tiña, pero nunca atopaba o momento, o argumento, o eixo, non? No libro falas da tua enfermidade, do cancro. Como se encaixa unha noticia como esta, un 31 de decembro do ano 2013? Despois da primeira impresión, do primeiro mazazo, pois fun aprendendo a levantar a cabeza e a lidar e a convivir con esta situación, non? Eu decidín contalo eu, porque a xente empezaba a preguntar por que non traballaba, por que non firmaba no xornal. Non traballo porque teño un cancro. Non sei se son un valiente ou son un ousado ou que son, pero decidín facelo e a min vaime ben. Eu sei polo teu blog, rabudo.com, que fai pouco recibiches boas novas. Como vai a recuperación? Estou bastante ben e ahora pendente de que a última proba que me fagan o día 1 de outubro pois saia que ese cerebro operado sigue limpo e que podemos seguir. O humor axudoume moito, o humor negro. Eu ofrezo a miña visión de como levar a miña enfermedade. Que lle axuda a alguén máis? Pois entón este horror todo no que vivo instalado ten moito máis sentido. Como a todo na vida, seguro que hai un claro
claro, seguro que se saca algo bo de todo isto, Nacho. Si ponderar, poñerte no sitio, dicir que non paga pena andar a correr e a preocuparse por carallar. Dende o noso programa, dende Boas Tardes, desexarte toda a sorte do mundo, que sabemos que che vai ir ben, o teu libro vai ser un rotundo éxito porque non hai outra forma de facelo, e dicías antes que eres un valente, un referente e un exemplo. A mí nunca me ha ocurrido lo que le ha ocurrido a Nacho y desde luego no sé si tendría el valor de hacer el periodismo de mí mismo que él ha hecho. Sin tú quererlo, sin tú proponértelo, te conviertes, gracias además a tu forma de escribir, en un ejemplo para muchísima gente. Chamarlle o cáncer por o seu nome axuda a perder o medo, axuda a enfrontarnos con él a todos, porque ao final neste barco eu penso que estamos todos. Hoy me preguntaba una compañera de televisión que sus días tenían 24 horas y los míos parecía que tenían el doble, ¿no? Es cierto, yo aprovecho mucho más el tiempo y en todo ese tiempo escribiendo, después fue un reprocesado y después de una gestación de elefante de casi un año, la criatura nació. Nacho, eu xa teño aquí o noso exemplar do libro, gustaríame que nos lo dedicases para todo o programa de Boas Tardes, para todo o equipo. Pois aí vai. Grazas, Nacho Mirás, que exista xente como a ti, pois, home, énchenos de felicidade para superar todo tipo de situacións. Esta é a túa dedicatoria para o equipo de Boas Tardes. Grazas por estar neste mellor, peor momento. Moitas grazas, Nacho Mirás. Un home que, como sabedes, queridos colaboradores, non perde a forza, o sentido do humor, a enerxía, a vitalidade. É que hoxe en día nos falase do cancro nos medios de comunicación, falase moito, pero dun xeito moi sensacionalista, mesmo ás veces dramático tamén. El chama ao cancro polo seu nome, como dicía a psicóloga, con claridade, con franqueza. Probar comida que nunca probara, comida exótica para ela. Un mexicano, por exemplo, un chino, e de postre, tamén tivo postre, bueno, xa o verán, o deixamos para o final, pero xa verán que postre tomou Carmen. Os restaurantes de comida internacional chegaron a Galicia hai moitos anos. Malia iso, aínda somos moitos os que non sabemos como se comen certos manxares que veñen de terras lonxanas. Hoxe, Carmen e máis eu facemos unha ruta gastronómica do máis curioso e probamos pratos que ata agora eran descoñecidos para ela. Para o primeiro prato visitamos o restaurante chinés Hong Kong en Vigo. Imos ver que tal se lle dá a esta ama de casa acostumada á comida tradicional, isto de ter que comer con paus de madeira. Carmen, primeiro prato nun restaurante chino. Tes medo? Ai, un pouco. A ver o que me poñen estos. E tío de comer cos paus chinos? Nada. Non sei se o meu can non comerá mellor con eles que eu. Por que queres empezar? Polo tofu ou polas setas chinas co bambú? Pois casi coas setas chinas, que me parece que vou a ser capaz de pillalo mellor. A ver, como a miña comida, Que traballo para comer. Menos mal que non eras de probar. Sí, porque senón mellor igual tiñades que pagarme outra ronda máis. Continuando a nosa particular ruta gastronómica, cruzamos o charco e transportamos o noso padal ata terras mexicanas. O do chino provecho, pero o mexicano non che sei eu, Las salsas van de arriba abajo, las dos primeras son las más picantes de todas. Yo aconsejo, para probarlas, mejor esperar a las bebidas. ¡Ay, ándale, que pica de cabajo! Esto no te va a encantar, ¡Aire! ¡Mi madre de Dios, que me pica esto estómago! ¡Qué fastidio, O que sempre lle dixeches aos teus fillos que non había que facer, comer coa man. Bueno, hai cousas que hai que comer coa man. Por exemplo, o churrasco non o vas a estar comendo co cuchillo tenedora. Carmen, menudo manxar nos puxeron aquí no Chilambalán. Que nota lle pos a este restaurante? Es que sí. Esto estáche todo bueno. Picante, pero bueno. Esto se tiene un 10. Por último, rematamos o menú cun postre a altura. Malia que non é internacional, sí que ten un puntiño picante. Carmen, decíasme que querías un postre dulciño. A ver, pois que dulce vai a ser. Prepárate, Carmen, prepárate. Que xa me están temblando as perniñas. Que te pareceu esta sorpresa?
Bien, bien. Veo para un lado, veo para el otro, se me nubla la vista. Pero non esperabas este postre, Carmen. No. Anda ya, que sexy el chico. Falta agora probar o postre. Non caldeis máis, que aquí se fai unha calor que nun dios. Isto como a miña luna de miel, inolvidable. Que simpática, Carmen. Por favor, un primeiro plano da nosa compañeira Fátima, porque lle encantou o postre. Sobre todo o postre, non? Eu de postre son máis de chocolate, dos dous que ofreceron aí, eu de chocolate. Un era máis de chocolate. Pero o postre un pouco equívoco, Eu non quedei moi claro de onde iba a comer. O máis picante era o postre. Conexión directo aquí co Boas Tardes. Da tradición desta romería da Virxe da Barca e Musía, algo que está de moda, que arrasou, ademais, este verán, que está xa a piques de rematar. Os mojitos, os gin tonics. Lucía Fandiño investigou para saber o segredo desta moda. Os cócteles son a elección de moitos galegos para beber con glamour. Os gins, os daiquiris e os mojitos son os reis do verán. Existe un cóctel para cada momento do día, para acompañar a comida, facilitar a digestión ou simplemente para alegrar o espírito. Hoxe en Boas Tardes aprendemos a facer cócteles coa gran barmaid Pilar Martín. Bueno, Pilar, cales son as claves para preparar unha bebida con glamour? Pues mira, para mí las claves principalmente es la calidad. Calidad en todo lo que vayas a utilizar para hacer el cóctel. El hielo, nosotros utilizamos agua de manantial, que hace que sea pues muchísimo más puro, claro. El tipo de alcohol, que sea de calidad. Los zumos que empleamos son naturales. La unión de todo es lo que hace un cóctel con glamour. ¿Cómo se fai un bo gin tonic? La copa tiene que ser de buena calidad. Lo que hacemos es introducir el hielo en la copa, le ponemos un spray de agua de manantial y le enfriamos con una Apicube que utiliza CO2 alimentario y sirve para congelar la copa, la esteriliza, lo que hace un gin tonic de muchísima más calidad. Tenemos que utilizar frutas de primera calidad, claro. Esta ginebra, que es gallega, tiene 5 destilaciones y es de alcohol de trigo inglés. Y en este caso, para esta ginebra, le va muy bien una ramita de regaliz. Imos agora co seguinte cóctel. Cales son as claves dun bo mojito? En este caso lo que vamos a hacer es variar un poquito la receta. En vez de hacer un mojito clásico, vamos a hacer un mojito gallego, black mojito o mojito de licor de café. Entonces ponemos 3 gajitos de lima y la vamos a machacar un poquito. Cogemos 4 hojitas de hierbabuena y les damos un golpecito para que salga todo el olor. Le llenamos el vaso con hielo perlado y entonces vamos a poner un poquito de zumo de limón, un poquito de azúcar, licor de café. Mojito galego 100%. Sí, sí, sí. Pilar, imos agora co daiquiri. Como se fai o daiquiri perfecto? Para mí el daiquiri perfecto es el daiquiri floridita. Lo hacemos en batidora. Vamos a poner un poquito de zumo de limón, 5 centilitros de ron, un poquito de azúcar. ¿Cómo calculas, así a hoyo? Sí, sí, la verdad es que después de hacer tantos cócteles una ya está acostumbrada. Y un poquito de marrasquino, que es un licor de guindas, marrascas, que se hace en Croacia principalmente y le da un puntito muy bueno. Despois desta clase magistral, eu xa quero probar a facelos e, por suposto, a bebelos. Moito
Moito cuidado, Lucía Fandiño, non abuses dos mojitos, dos daiquiris e dos gin tonics por moito de moda que estén, E que ti sabes, Bueno, eu sei porque eu estuve en Cuba e ali tómalo cada 2 por 3. Pero bueno, pode abusar lo que queira se vai a Cuba porque eu tomaba nun vaso de plástico que che poñían e eu non bebo alcohol nunca e máis bebi unha chea deles e ni me emborrachei ni me fixeron mal ningún. Aquela era auga do grifo, riquísimo. Tardes na televisión de Galicia, música 100% galega, o Rock Bravú, que celebra os 20 anos de existencia. Lucía Fandiño falou con Toñito de Poi. En Galicia, por ter, temos de todo e tamén un estilo de rock propio, o Rock Bravú, que está de aniversario. 20 anos pasaron xa dende que se creara este rock rural e sen tapuxos. Hoxe falamos de Bravú cun dos grandes da música galega, Toñito de Poi. Toñito, vexo que me trouxeches a un sitio representativo para os heredeiros da Cruz. Home, a Cruz, o rock and roll é un vía crucis. E a Cruz é un trampolín para subir ao cielo, a ver tu heaven. Bueno, Toñito, para que nos entendamos todos, incluída a miña boa que está agora na casa seguro véndonos, que é isto do Rock Bravú? Pois, se permites, voy a falar a tu abuela directamente, sí. Como se chama tu abuela? Paquita. Paquita, o Rock Bravú non é máis que cando a guitarra eléctrica chegou á aldea. Entón, pasía ser Rock Bravú. Porque o que a gaita sempre estuvo na aldea, e a pandereta tamén, e o pandeiro... E de que fala isto do Rock Bravú? Fala exactamente o mismo que falaron os temas de toda a vida, o que pasou, de quen roubou, de quen revolcouse por unha leira de millo, da auténtica sabiduría. En que momento está o Rock Bravú agora mesmo? Paquita, o Rock Bravú non está como pode estar a Panorama ou a París de Noia, Paquita, non é ese momento que vimos, aínda que nós, o que é o noso grupo concretamente, Heredeiros da Cruz, pois temos moita sorte e pois a xente nos apoia e tal. Fostedes un referente para a xeración do Xabarín Clube. Así se criaron sans e fortes. Así está a súa aquí unha. Claro, non foi por os bocadillos tamén, pero foi por estar vendo rock and roll na televisión de Galicia e co Xabarín Clube. Así está mejor. Pero que jallo é. Pero que jallo é. En que momento estas letras? Como se vos ocorren estas letras? Pois sin pensar. É que se pensas demasiado. Moitas son instantáneas ali no ensayo. O rock and roll é unha cousa inmediata. Para facer Rock Bravú hai que ser un enamorado de Galicia? Sí, eu creo que sí, A creatividade que hai aquí e o amor á terra é o que dá lugar ao Rock Bravú. Ademais dos Heredeiros da Cruz, outros representantes desta modalidade de rock galego son grupos como os Ruxe Ruxe, os Yellow Pixoliñas e, por suposto, os Diplomáticos de Monte Alto. Vexo que ves equipado. Que traes aquí? Pois traio a miña guitarra, a sachadora, Paquita. Esta é a miña ferramenta para traballar, é como o sacho para plantar patatas. Atreveste a cantar un pouco? Non, sácate dai. A parte esta é eléctrica, vai falta enchufe, electricidade. Toñito, a min gustaríame que despedises ti esta reportaxe e que mandases un saúdo ao Boas Tardes. Pois, Paquita, xa que está para a entrevista vai dedicada a ela. Paquita, nada, un placer, tes unha filla, unha neta aquí maravillosa, de verdade, eso sei que é boa raza loba. Quero desarlle moita sorte a este programa, que teña unha larga vida, e que o disfrute toda Galicia. Así que, boas tardes. Boas de verdade, Boas, que boas están estas tardes. Ai, Toñito de Poi. Sería un placer teles aquí un día, non? Tamén tocando os Heredeiros da Cruz, que veñan aquí a transmitir ese Rock Bravú. Que además son da terra. 20 anos do Rock Bravú, esa especialidade de rock puramente galego, 100%, no que o programa, o Xabarín,
da TVG fixo moitísimo, porque hai unha xeración de xente que ten agora 30 anos e cando era noviño que veía o Xabarín. Medrou co Xabarín. Que además son canciones que en principio os nenos pequenos non medramos con ese, aparte o que está comentando Fátima, exactamente, é dicir, un estilo de música pois un pouco máis roqueiro, máis duriño, as letras, incluso escoitábamos nenos de 8, 9, 10 anos que non é o máis E como pasa o tempo, Raquel Atanes, sen saber o que significaba como roqueiro frustrado, quero decir que algo moi importante, que é rock en galego, pero sobre todo é rock and roll. É dicir, que é un bo rock and roll universal, que tamén se pode facer en galego. En vilas pequenas, en Chantada, por exemplo, onde naceu realmente, que estaban lonxe das cidades e dos grandes centros de produción musical no noso país. O sea que ten o seu mérito e, por lo tanto, parabéns. Ben, todos os que fai unha xornalista, por certo, Patricia Martínez, na súa empresa 17 Cosas. Lucía Fandiño estivo con ela. Teñen vostedes algún número da sorte? Ese lle falo do 17. Para a diseñadora galega Patricia Martínez este número convertiuse nunha auténtica filosofía de vida, tanto é así que lle serviu para crear a súa propia marca de bisutería e complementos. Hoxe en Boas Tardes, como nos encanta estar a última, falamos de 17 Cosas, moda galega con deseños exclusivos cargados de optimismo. Are you all ready? Are you ready? Get set. Are you ready? Get set. Are you ready? Are you all ready? Are you ready? Get set. Are you ready? Get set. Let's go. 17 Cosas é como unha maneira de pensar, non son accesorios moi cheos de cor, cheos de vida, cheos de mensaxes positivos, un pouco unha maneira de añadir a nosa roupa diaria, a nosa maneira de vestir, un toque aí de alegría, de cor, de bo rollo, de ese espírito de, bueno, vivamos a vida, non? E por que o 17? Coñecí no meu marido o día 17, casei o día 17, un número moi relacionado coas cousas boas da miña vida, entón, cando pensei nunha marca, pensei no 17. E cales son os accesorios que máis éxito teñen? Pois os accesorios que máis éxito teñen agora mesmo, sen ninguna dúbida, son as pulseiras, sobre todo onde fai un par de anos empezou esa moda de levar cousas nas mans, sobre todo en primavera, en verán, sin dúbida son os que máis están vendendo. Podemos levar unha pulseira que non teña ninguén máis? Sí, podemos facer pulseiras completamente personalizadas, non unha pulseira moi especial, incluso para ocasións especiais, e que ninguén a teña igual. Ti podes elexir as cores, elexir os colgantiños, elexir as chapas con certos mensaxes de bo rollo, elexir todos os complementos que podes poñer na tua man. E o prezo? Pois os prezos dos complementos de 17 Cosas están prácticamente a partir dos 4, 5, 6 euros, 7 euros, son bastante asequibles. Agora mesmo podemos conseguirlos na página web www.17cosas.com e facemos envíos prácticamente a todo o mundo. Pois que penso que as mensaxes positivas axúdanos un pouco a tirar palante, a vivir a vida. En definitiva, 17 Cosas tratas un pouco de eso, no? Do bo rollo, de molar, de mirar pa diante, de ter un pouco unha sonrisa na vida. Xa temos bastantes malos rollos na vida, xa temos bastantes disgustos, e tamén levar ese toqueciño de veña, ti podes, va, ou disfruta da vida, pois parece que nos anima un pouco, ¿no? A tirar pa diante. Non sei a vostedes, pero a mí xa se me pegou todo isto do optimismo e a boa chispa. Un consello, se aínda non teñen número da sorte, poden probar co 17 e comezar a rendirlle homenaxe aos deseños de Patricia Martínez. Non deixen de visitar a súa web e facerse coas pulseiras de moda para estar a última. Eu, por suposto, xa teño as miñas. Eu creo tamén, porque xa está ben de que todas as pulseiras, pendentes incluso, sexan para mulleres, que tamén nos queremos empregar Patricia, eu ese quero tipo dicir dende de aquí, cousas. aproveito a ocasión, quero un de cada. Xa me estás mandando un paquetiño con todo iso, Aquí porque cada eu un que tira son pa moi súa casa, trapalleiriña destas cousas, 2 de cada. E Bea seguro que se apunta, Bea, a unha igual. Ala, sí, sí, ala, pedide, sí, eu tamén quero. Son de ricos aquí. Bonitas que son tamén a mensaxe que nos transmiten, non? Como decía Lucía, do bo rollo de positivismo, que temos cousas escuras no alrededor todos os días. Pero eu vexo, un pouco de colorido. Estabades apuntando vos ao carro e pareceme moi así moito de bla bla bla, pero non vos vexo a vos con eses colorines. Eu non sei se Patricia ten tamén algunha colección masculina, senón deixamos aí a idea para que ir pouquiño a pouco. Laranxa, así. Bueno, ten moitos así complementos que eso é traerse. E o importante de todo isto é que aquí no programa falamos moitas veces de xente emprendedora, xente nova que... Sí, con eses avaloiros que fan en 17cosas.com. Tamén fálanos agora do bolso, pero ollo, do bolso para home, que é tendencia. Sexamos realistas, os petos das camisas, pantalóns ou chaquetas xa non son suficientes para guardar todas as cousas que leva consigo un home moderno. O complemento estrela para eles esta nova tempada é o bolso masculino, e non estamos a falar só da clásica bandoleira.
Moi lonxe quedou aquilo de que o bolso é só cousa de mulleres. Malia que a simple idea xa poña a máis de un nervioso, tranquilos, porque levalo é o máis fácil do mundo. O importante é facelo con naturalidade, nin abrazando como se cho quixesen roubar, e moito menos suxeitando as asas como a se fose contagioso. Simplemente hai que collelo coa man ou colgalo do ombro. En Galicia temos boa mostra de homes que saben moi ben como levar esta tendencia. Así, y si me llaman, pues así. Así, supongo, en el hombro. La verdad que cuando tienes que llevar cosas es muy cómodo y no molesta. Sale boanos con él, eh? E ti que gardas no bolso? El ventolín, dinero, las llaves de casa... Que lle parece este? Non ten moitas zonas donde meter a miñas ferramentas. Your hedge trimmer. Mesmo presumen de ser máis organizados e se atreven a dar leccións ao xénero feminino. No llevas tantas cosas, primero. El problema que tienen las mujeres en general es que ponen las cosas, según lo pillan, lo meten. As mulleres levan a pañoleta aí, levan 50.000 cousas que leven menos. Vostede ten unha técnica para guardar as cousas aí. Hombre, claro, las cosas en el mismo sitio siempre. A pesar do que poida parecer, esta tendencia non é algo novo, senón que estivo presente ao longo de moitas décadas. Vaya, se parece mucho a su hijo, señora Triviani. ¿Te refieres a mi bolso de hombre? Pero é agora cando deseñadores de luxo e marcas low cost se uniron para actualizar o bolso masculino e contribuir así á comodidade e, sobre todo, a erradicar a antiestética imaxe dun home cos petos a reventar. Vas como una morcilla y se te ven los granos del arroz. A verdade é unha necesidade cada vez. A xente ten que levar máis cousas por encima, que é o seguinte paso, creo que na evolución normal da moda. Cando necesitamos transportar moitas cousas, necesitamos algo para transportalas. Deportistas, cantantes e infinidade de rostros masculinos coñecidos xa se sumaron a esta tendencia. Malia isto, seguen sendo moitos detractores e os que se negan en rotundo a levar bolso. A mí non me gusta. E vostede vai así, sin bolso nin nada? Sin nada. E onde leva as cousas? Pues nos bolsillos todas. Yo solo llevo, mira, una cartera y un móvil. E as chaves de casa? Y ya está. Las llaves de casa no las llevo, las lleva la señora. Ah, é vostede dos que carga a súa muller coas súas cousas persoais. ¿Te gustaría cando vero con bolso des? A mí no. Muy mal, porque siempre voy cargando con cosas de él. Si lleva las gafas de sol, llévamelas. Las llaves, llévamelas. No bolso dela nada. No, ya le digo que le voy a comprar un bolso, pero no quiere. No, unha persona maior con bolso, que significa? A que lle parece este? No lo llevaría ni bueno ni muerto. Tomade boa nota porque os bolsos masculinos chegaron para quedarse. E vos, atrevedesvos con esta nova tendencia? Bueno, pois imos comprobalo agora mismo, Lucía Fandiño. Levar un bolso, un home, parece que era cousa de mariquitas. Parece que o iba a decir esa señora, non? Quedouse coa palabra aí na boca. Bueno, Alejandro Sierra, o noso estilista, o encargado de vestuario, eses bolsos son teus. Todos son meus. Todos teus. E tes moitos máis na casa. Algún máis, sí, algún máis. Coleccionas bolsos? Levo 10 anos coleccionando bolsos, carteira. Sí. Bueno. Por eso lle fago sempre a pelota, sempre estou así acariñando, a ver se me dá cousinha. Por que un home temos que levar bolso? A ver, explícame. Porque non hai donde meter as cousas, é unha cousa moi funcional. O novo teléfono, o iPhone, é enorme. Donde mete unha persona? Bueno, pero non todo o mundo ten un iPhone. Pero a ver, digo iPhone, pero Galaxy, o Galaxy, calquer teléfono.